Aquí temos a maravillosa Praia do Rostro. Non se pode bañar un aquí que ten moito peligro, moitas corrientes sobre todo, e cando hai mar, pois te leva. Ahora imos cruzar esta playa hasta lá enfrente. E seguiremos hasta o inicio da ruta que quero facer para o ano que ven, a ver. A idea sería pasar unha noite aquí para facer a ruta con calma, aproveitar a noite o día anterior o luar. Bueno, continuamos camiño.